que respecto ao que ten dito de Cáritas, porque a verdade foi vergoñento que un presidente se dirixira así con eses termos a un colectivo, a unha ONG que está traballando arreo por esas cuestións como dio Valedor do Fogo, que vostedes non atenden. Eu prégolle que lea as páxinas 527 seguintes do Valedor do Fogo, porque ilustran clariño o que está a pasar coa Risga. E tamén lle pido, señor Feijó, que nos explique aos galegos e as galegas por que deixou sin executar o 42% que atinxen no noso orzamento pois as axudas de emerxencia. Que explique nesta Cámara por que, pasando o que está pasando no noso país, vostedes teñen a frivolidade de non executar o seu orzamento. E lle volvo a dicir que o Valedor do Pobo está dicindo que cando a Risga non está respondendo en tempo real, como pasa no noso país, as familias que o necesitan, perde a súa finalidade. Di, ademais, que fai unha proposta clara aducindo o artigo 15, o Valedor do Fogo, di que rapidamente, con carácter provisional, vostedes collan que concedan provisionalmente esa Risga que me gustaría que nos diga se está disposto a facer ou non. E, en segundo lugar, señor Feijó, están desmantelando o Servicio Público de Emprego con esa reducción do 70% en termos reais do noso orzamento. Tanto que lle gusta falar do bipartito, eu voulle falar do bipartito. Eu que estive nel, tamén fun conselleira do bipartito galego. Mire, no ano 2009, no programa 322A, ese programa que devenda dereitos para as persoas que despois están en desemprego, tiña 38 millóns consignados. Sabe cal é a cantidade que ten vostede consignado hoxe? Hoxe, 4 millóns de euros. Sabe cal é o seu modelo, señor Feijó? O da pobreza, o da Risga. Cando vostede sabe que, por exemplo, nos programas de cooperación co bipartito se están establecendo un mínimo de 6 meses para xustamente darlle prestación de desemprego despois ata un máximo de 21 meses. Vostede e o Partido Popular actualmente están ponendo 4 meses para dese xeito privarles descaradamente as persoas que o necesitan da prestación de desemprego. Ese é o seu modelo social. Pregaría que nos diga que vai a facer diante da situación tremenda de desprotección social que hai no noso país. De cada 3 persoas, só unha percibe prestación de desemprego, señor Feijó.